xente que estaba no monte tiña un código para comunicarse ca xente que estaba abaixo no pobo, porque as fuerzas que decían, non? A xente chama as fuerzas, o sea, os soldados, tanto sean soldados ou Guardia Civil, que estaban no pobo, normalmente estaban no posto de pescadores, na zona sur do posto de pescadores, onde era o almacén do depósito, ali estaban os soldados. E despois os soldados tamén nos distribuíron polo pobo, distribuíronos según cada casa poderan, pois a mellor había un ou dous soldados nunha casa, non? Que tiñan que darlle unha cama e darlle comida e mantenimento. E a oficialidade, polo visto, estaba na casa de Camilo, que era, digamos, a pensión fonda que había no pobo. Aí, pois, estaban máis cómodos, non? Estaban aí. Despois tamén se utilizou tanto o baile de Camilo, que estaba na frente do que era a pensión, na banda do mar, pois era o baile do pobo, pois aí como centro de, digamos, de detención e represión e torturas que se fixeron no pobo. E o posto de pescadores o mismo. O posto de pescadores tamén foi centro de detención, interrogatorios e torturas e represión que se fixo ali dentro. Houve xente que a raíz das palizas morreu. Eso pois, tamén hai que cargalo no tema das mortes da guerra, da represión da guerra civil. Entón, bueno, que tiñan unha comunicación ca xente. Cando os soldados estaban por abaixo, pois colocaban, tanto, por exemplo, no porto de Quilmas, pois as contras das casetas, de determinada caseta se estaban pechadas ou se estaban abertas, pois significaba pois, que os soldados estaban no monte buscando por eles, que se agocharan, que non saíran. Cando os soldados pois, non estaban no pobo por aquel motivo ou estaban acuartelados, pois, que podían baixar as casas, que non había problema, pois, tamén tiñan outros sinais, tamén da maneira de colocar a secar as velas da lancha xeiteiras no campo, como colocaban as velas dunha determinada maneira, pois indicaba aos do monte que desde arriba habían pois, como andaban as cousas aquí abaixo respecto aos soldados. Depois tamén as mulleres, cando tendían as habas a clareu no campo, pois tamén era sinais, pois había diversas maneiras de comunicarse co a xente do monte. E despois, pois claro, a xente do monte non houbera resistido 2 anos aí arriba si non existirá a colaboración do pobo. Que isto non quer dicir que todo o mundo que estaba no pobo pois, colaborara. Seguramente que no pobo tamén había xente pois, chivatos que informaban as autoridades, pois mira, aquel anda por ali, aquel anda por alá. Eso hai en todos os lados, eso non imos a descartalo, pero a gran maioría do pobo estuvo cos fuxidos no monte e estuvo apoiando, estuvo, digamos, o seu silenzo, pois a pesar dos paus que lles deron, nunca dixeron onde estaban as covas, e levándois comida arriba, senón non poderían subsistir, evidentemente. Como facían? Tes algunha historia concreta de como facían para levarlle unha pota de calle? Sí, bueno, o típico era levarlo, pois, cando ibas ca desculpa de ir a un tarreo a levar o esterco, a levar algasos que se le collían na playa para facer unha cañeira, para facer o que se abono, pois a xente metía no medio dos cestos, metía as potas da comida, tapado co cabalumada ou co esterco, entonces colaba, non? Incluso nenas con menores, con cestos do aro, tamén con algaso e con balomada, pois metida dentro, pois tamén levabanlle aos familiares arriba a comida. Os soldados vivían ali atrás da nosa casa, mas xuntábamos na caseta do conde, que vivían ali, e tiñan ali todo montado ali na caseta do conde. Entón aproveitaban, cando elas iban, claro, porque os vigilaban día e de noite, os soldados que os vigilaban día e noite. Entón aproveitaban, cando iban a levar as vacas, sobre todo, para levar de comer a eles. A máis de paso, xa das leiras de Sanchaferra, do lado da Ló, levaban monoxos para me acercaban para dormir. Eu, non sei, pero continuo aquí na casa da miña sogra. Iban ao río, por aí arriba está o río. Iban ao río, para ir ao río hai unhas banquetas de madeira para estar a por lavar a roupa. Levaban a comida na banqueta
tapada ca roupa, para que cuidaban que iban para o río, para levaban a comida para o monte. Meu avó, a casa tena xa casi no monte. Había un camiño por detrás, non por onde pasa a carretera, por detrás das casas e por alá. Estaban contra o Ézaro, estarían por alá, polo Fieiro ou por alá, non sei por onde. Nas covas esas, nas covas que hai, pola Moa, por onde podía. E baixaban, cando era da matanza do porco, miña avó xa faxía por os da casa, que xa eran unha manada, e máis por os do monte, o guisado, sabes, que é como unha sopa espesa cos menudos do porco, cachiños de fígado, cachiños de riñón, cachiños de raxo, faxíase así un guisado con arroz, e faxía unha pota como os do servicio militar, unha ou dúas. E unha xa levaban en caldeiretas os do monte, xa tiñan, unhas caldeiritiñas así encarnadas, eu ainda se acordo. Cunha tapiña e unha cousa como as tapas das gaseosas de antes, tiña así un enganche e levaban o guisado, e outras veces chocolate, que na nosa casa sería por eso que nunca se fixo chocolate. Nunca se fixo chocolate, deberon de quedar xa fartos de facer chocolate para os do monte, que xa nunca máis fixeron chocolate para os da casa. E cortaba o pelo o meu avó aos seus sobrinhos e máis aos que viñan canda eles. E daballe para vestirse, roupa que tiña el, que trouxera da América, para vestirse os do monte, e axudoulle en todo o que pudo, pero levou palizas aquí viña a levar as palizas da Guardia Civil para que dixera onde estaban. No almacén da conserveira de Cerdeiras había un mastro. E a ese mastro, cando había visitas inoportunas de falangistas ou da Guardia Civil ao Pindo, subía unha sábana para que desde o monte visen a sábana. Entonces controlaban con as sábanas os das copas, enterábanse de hoxe non podemos salir, non podemos marchar, non podemos fazer porque hai control no lugar. E outro que me contaron tamén era a base de papeles. É dicir, cando levaban a comida, tiña un punto determinado para deixarlle ali as noticias para enterarse do que estaba pasando no pueblo. Como eran estes papeles? Notas, o sea, que, oye, morriu fulano e tal, oye, as noticias que, en vez de mandarlo por periódico, como se manda agora, mandábanas por notiñas e deixábanos un punto determinado. É unha pedra que berraba un homes ao monte. Cando viña a Guardia Civil, hai homes ao monte. E na casa esa, Meus sogros estuvo, o Curujú, ten os de homes ao monte, as peixeiras, e ten todo eso escrito pintado. Sí. Porque desa pedra que vi Lola, vi esa curva ali, sí. Aquela curva da carretera que viña de Muros, e a Guardia Civil viña da parte de Muros e da lá. Entón, o home ese era un rapaz, e mandaban a puñer ali. E dixía, berraba ele, homes ao monte que ven os civiles. Ven os civiles, claro, e pensaban que era unha canción o que cantaba ele, e a xente xa estaba avisada. E dixe, tanto dixo que quedoulle para sempre.